benvidas, benvidos a esta primeira rolda de prensa deste ano 2019. Grazas por a súa asistenza. Esta é unha convocatoria na que se aprobaron tres convocatorias de tres bases reguladoras, subvencións para federacións ou agrupacións veciñais, para a realización de festivais, ciclos ou mostras e a 29 edición Premio de Xornalismo Xosé Aurelio Carracedo. Comezamos pola aprobación das bases reguladoras que regulan o concurso público para a concesión de subvencións a federacións ou agrupacións e asociacións veciñais en 2019, concurso que conta cunha contía total de 50.000 euros. Consideraránse así federacións ou agrupacións e asociacións de veciños con independencia da súa denominación todas aquelas asociacións que estén integradas por tres ou máis asociacións veciñais, entendendo que estamos a falar de asociacións cuxos fins sexan a defensa dos dereitos e intereses de todos os veciños e veciñas dun determinado ámbito territorial. Consideraránse subvencionables todos aqueles gastos de carácter corrente propios da federación ou agrupación neste ano presente 2019. Continuamos agora por a aprobación das bases reguladoras do concurso público de subvencións para a realización de festivais, ciclos, mostras ou actividades análogas no 2019. Un orzamento total de 80.000 euros, a contía máxima das axudas corresponderase ao 70% de cada proxecto. Compre sinalar que ningún beneficiario poderá obter subvencións por un importe a 20.000 euros para o conxunto dos distintos proxectos que presente. O obxecto destas bases é financiar a organización de festivais, ciclos, mostras ou actividades semellantes relacionadas coas artes escénicas e musicais, estando incluídos nas axudas os gastos que formen parte do desenvolvemento do proxecto ou programa, tales como poden ser o caché dos actuantes, premios, alugamento de espazos, servizos e equipamentos técnicos, así como viaxes, aloxamento e manutención dos participantes das actuacións. Por outra banda, temos as bases reguladoras do Premio de Xornalismo Xosé Aurelio Carracedo, que neste ano alcanza a súa 29ª edición. As bases reguladoras desta convocatoria establecen que poderán optar a este premio todos aqueles profesionais ou colaboradores habituais que exerzan o seu labor en medios de comunicación escritos, audiovisuais ou digitais en calquera das súas modalidades. O premio será único e a dotación será de 3.000 euros. Os traballos ou os conxuntos de traballos que participen neste concurso terán que estar publicados en medios de comunicación galegos ou en outros medios de comunicación, pero deberán referirse a Galicia e deberán estar publicados entre o 1 de xaneiro de 2018 e o 31 de decembro de 2018. O prazo de recepción de propostas e presentación de traballos pecharase o vindeiro 18 de marzo e acto de entrega coincidirá co día 3 de maio, Día Internacional da Liberdade de Prensa. Imos xa cos dous últimos asuntos tratados no día de hoxe, referidos ao capítulo deportivo, aprobación dunha achega de 71.000 euros á estación de montaña Manzaneda para financiar o programa Esquiou 2019, promovido por esta Deputación Provincial en colaboración con OCA Manzaneda. O programa Esquiou ofrece un campamento de iniciación ao esquí de 3 días de duración, ademais de outras actividades complementarias para os rapaces da provincia nados entre o 1 de xaneiro de 2007 e 31 de decembro de 2010. Nesta edición estará previsto que participen 735 nenos e nenas divididos en 7 quendas que se corresponderán con outras tantas comarcas. Así, en cada quenda participarán 105 rapaces de terras de Celanova Baixa Limia, Allariz, Maceda a Limia, o Ribeiro Carballiño, Verín Viana, Valdeorras, Ourense e Terra de Caldelas, Terra de Tribes. Por último, nesta Xunta de Goberno aprobamos unha achega de 216.000 euros para o Clube Ourense Baloncesto no marco das iniciativas de fomento do deporte que desenvolve esta Deputación Provincial, unha achega que será destinada para o funcionamento e o mantemento do
club representativo da nosa provincia. Estes foron os asuntos que tratamos no día de hoxe na Xunta de Goberno, un total de 420.000 euros para fomentar o deporte e para as bases reguladoras de diferentes convocatorias, tanto de festivais como do Premio Xosé Aurelio Carracedo. Estou ao seu dispor, se queren facer algún tipo de pregunta, e se non, pois, darlle as gracias e ata a próxima. Moitas grazas.